Hola, buenas, ¿qué tal? ¿Qué hay, Vigo? ¿Qué, pican? Van picando, sí. Estoy mirando para este río aquí que pican troitas, ¿verdad? No, No, los salmóns, porque é moi ancho. no va, tampouco. Pero o que pica aquí, ó, xurelos, fanecas, se cae aquí. No, nada de eso. E logo, que colle usted, que pica? Ahí va, ahí. ¡Oh! Coño, coellos. Eres tú a miñoca, no? No, esto hace noria. Por que apagas, home? Pero total, que borralla que botan. Pero o mono gustábache. Si gusta o mono, sí, eh? Oxe, Air Galicia. Violencia. Funambulismo. Nacionalismo. Comedia fina. Higiene. Non o perdas. As bebidas espirituosas. O viño. Tamén o viño vai ser motivo de mofa e escarnio neste programa. Iso non pode ser. Amigas e amigos, o viño tamén é cultura. Non o debería facer porque eu son unha persoa modesta. Pero eu postúlome para ser un modelo de seriedade neste programa. A seriedade, algo que non debe faltar nesta nosa canle pública. Dixen. Vaya, non sabía que ian coller este plano. En fin, un toque británico. Os habitantes da casa seguen día a día coas súas duras ocupacións. A vida non era doada naqueles tempos remotos. Fixemos un viño maravilloso. Non ten química ninguna, é todo salud. Moi bo, dunhas viñas que temos aí detrás, para a parte de atrás da casa. Fan vostedes mesmos o viño? Non te jode, que vai facer o Marqués de Cáceres. O temos que facer todos nós. A nós gustanos moito a cousa sana e rica. Vou probar un pouco. Que bota... Mareas vivas da porta. Que? Sei que estaba fuerte. Que va? Estaba suavísimo. Estaba máis forte do ano pasado. O ano pasado utilizámoslo para pintar a casa por fora. En tempos pasados, os galegos facían o seu propio viño. Eran tempos duros, tempos difíciles. Claro que estás dicindo, a que dorme que difíciles. Nós facémoslo porque nos gusta a cousiña así sana, que non teña moita química, nin cousas letras. Pero bueno, o viño sano é rico, rico de verdad. Oix, Que? creo que me está indo a peor a úlcera. Desacho estres, ou os porros, que fumar moitos. Bueno, pues esta semana nada máis que fumei 59. Já escoitaron? A vida era dura naquela Galicia. As comodidades apenas existían no noso país. Non perdan mañá outra entrega de A Casa de 2006. A morte de Lopo, primeira parte. Na Compostela de Xelmírez, a xente adoitaba discutir e as discusións adoitaban derivar en liortas. Pero unha das poucas cousas sobre as que non se discutía era sobre a utilidade da pena de morte. En cambio, o prezo e a calidade do viño eran con frecuencia tema de debate. Isto sí que non lle consinto, señor. Dicir que eu lle boto auga ao viño. Dicir que Lopo lle bota auga ao seu viño. Escoitade isto, amigos. Estes franceses din que eu lle boto auga ao viño que sirvo.
Que saberedes vos? Beberíades mexo de porco se vos lo deixaran barato. Os pecados que tengo que aguantar. Ou pagan agora mesmo ou acabo con todos. Que medo, estamos tremendo. Ten aquí un cabaleiro, o meu galán que me defende. Tirando, Bernardo! Non! Basta de ultrases. Agora mesmo ime cobrar nas vosas vidas o viño que me debedes. E vostede un grosero. E non vou entrar nas súas chanzas de home ruín. S'il vous plaît, on y va. Vámonos de aquí. Au revoir, monsieur miserable ruín. Fusiles, franceses cobardes. Xuro por Deus que hei cobrar na vosa sangre o viño que debestes. Xuro por Deus que heime cobrar a paus o viño de Lopo. Ai, a verdade é que fuches moi valente, meu amado Bernardo, ao plantarlle cara a ese taberneiro ladrón. Ademais, a todo isto, estou desexando chegar dunha vez ao meu país, a Francia, e deixar para sempre este país totalmente atrasado. Mira unha cousinha, vou ter que pagar un intre, porque ese diaño do taberneiro non sei se botaría algo no caldo. Ou estaría picado como viño. Vou parar detrás daqueles robles a aliviar un pouquinho o meu bandullo. Agarda un intre. Que recento. Non hai nada como un bo oso de vaca bella para facer caldo. Aquí está! Este é o criminal! Criminal eu! Criminal eu! Como te atreves a vir a miña casa e... Arcebispo Xelmírez! Taberneiro chamado Lopo. Esta muller acúsate de algo moi grave. Pero, eminencia, como pode prestar ouvidos a semellante fabulación? Eu, endexamais lle botei auga ao viño. Ela non di nada diso. Di que mataches a golpes o seu marido. Que? E que todo o mundo nesta taberna escoitou como o ameazaches de morte. Iso sí, o tío Lopo dice que lle rompen la cabeza un francés. Cara, imbécil! Pero, eminencia, son xeitos de falar, maneiras de dicir as cousas. A ver, onde está ese tal francés? O francés desapareceu. Dinos ti, Lopo, onde está? Eu que sei. É o meu amado Bernardo! Mirade como mo puxo! Cortou-no todo en cachos, descuartizou-no, estou cozendo neste pote! O nobre Bernardo, morto e cocinado por un taberneiro sin escrúpulos! Cara, imbécil, non eites ganar! Non, Lopo! E xa non matarás a ninguén máis. Sospeitoso da morte dun peregrino francés, Lopo non só se enfronta á severidade do arcebispo Xelmírez, tamén ten en contra a pouca evolucionada ciencia médica da época, incapaz de diferenciar un oso de vaca bella do esquelete dun francés. Se dixo que os francos eran de oso longo. O que teñen longos francos é a lingua. Taberneiro chamado. É certo que ameazaches de morte a un franco chamado Bernardo? Non. Señores, Dixo que ia vender a cabeza como se fose unha sandía. Que maría os violos! E que mataría os dous? Sí, que o reventaría dun golpe que lle mastigaría o corazón. Masticarlle o corazón. Maldito fabulador. Lopo, ata aquí chegaron as túas fechorías. Temos os restos do defunto, a palabra sincera da súa muller, as testemunhas que escoitaron as ameazas e a arma homicida. Confesa, Lopo, salva a túa alma. Que fixeches cando os francos marcharon da taberna? Quere coñecer a verdade, eminencia? Contareilla. Cando eses bárbaros marcharon da miña casa, estaba tan furioso que pensei en matar unha vaca bella que teño nun prado de Bonaval. Mais que nada para descargar a carraxe. Así que busquei o meu mazo e saín na procura da res. E indo cara a Bonaval, quixo a providencia que me atopase co traidor do francés. Subiume un lume polo peito arriba e decidín cobrar a miña débeda. Achegueime a él polas costas. Levantei o mazo e entón sucedeu algo extraordinario.
Non me matar os peregrinos. Non me cabrear. Non me matar os peregrinos. Non me cabrear. Sí, eminencia. Iso dixo moi ben, loco. Ata aquí podíamos chegar. Estou farto de que todo canto criminal que chega a Santiago de Compostela utilice o apóstolo para justificar os seus crimes. Eu, Diego Selmírez, afirmo que és culpable da morte dun franco honrado. E por ese motivo morrerás aquí mesmo aforcado. ¡Fágase xustiza! A túa hora chegou, Lopo. Fillos, marcho. Nunca me gustaron este tipo de actos. Mademoiselle. Muy ilustrísima. Pero, señor... ¡Ejecución! Será este o fin do noso herói? Todo parece indicar que sí. Pero tenemos que guardar a próxima entrega das aventuras de Lopo para sabelo. A 70 metros de altura, xogándose a vida, sen rede, sen ningún tipo de protección, o gran equilibrista Monchiño. É algo único no mundo, o nunca visto en Roma. Pero como que Roma, chaval? Ai, me cago en tal que isto é Roma. Ai, que eu tiña función hoxe en Londres. Como teño a cabeza de hormiga. Os dous máximos aspirantes ao título de mellor sommelier do ano, de viño con gaseosa, enfróntanse na gran final. Amarelo verdoso con escintilacións douradas. Unha gaseosa excelente, coa efervescencia xusta. Eu creo que ten unhas notas de froitas moi maduras. É o anhídrido carbónico típico das gaseosas do Baldo Eume. Unha cor excelente. Se cadra esta gaseosa un pouquiño máis suave. Estupendo, maravilloso para tomar compañía. Boa observación, Pierre. A semana que ven estaremos na final de Sommeliers de Calimocho. Unha borracheira. Adiante, adiante, pase. Boas tardes aos 4. Pase, pase, non me diga máis. Vostede é músico, Bernardo. Pode ser o astronauta. A verdade é que non me lembro moi ben. Xa, iso é un claro caso de amnesia causado por algunha desgracia. Non se preocupe que imos sacar tallada deste asunto. Aquí hai caso, chaval. Aquí hai caso. Mire, non me faga moito caso, pero para min que non me lembro de nada porque viño dun bautizo. E estiven tomando chupitos de ervas co meu cuñado, que basicamente é o que se fai nos bautizos. Xa, iso é o de menos. A ver, aquí o abogado son eu. Vostede desde cando non lembra nada? Desde hai 2 horas, 35 minutos, 45 segundos. Xa, pois isto é un claro caso de amnesia inducida, sabe? Xa, e polo que vexo isto non é un bar, deben confundirme de portal. Non se preocupe, tranquilo, imos polos culpables, van pagar todo isto. A ver, como se chama o seu cuñado? Xosé Manuel Figueirido Maneiro, DNI 32858, letra R. Ten teléfono fixo 981 80 18 34, o fax 981 577466. Vale, home, vale. Vostede unha memoria prodigiosa, non? Pode ser, pero non yo podo dicir, porque como non lembro nada... Xa, polos chupitos, claro. Que chupitos, home, de que fala? Necesito un trago. Quere acompañarme?
Home, eu tomaba yo, pero como non me lembro de nada, eu que sei, se cadra son abstemio, ou estou tomando antibióticos. Medicación non a ter que tomar eu. Eixe onde está.